Fundación Mujeres es una entidad sin ánimo de lucro que lleva trabajando ya, pues, varios años, desde el 94, en proyectos de intervención dirigidos a promover la igualdad de género en diferentes ámbitos, tanto a nivel político como social y económico. Las clases que estamos dando ahora es un pequeño taller que dura a lo largo de 3 semanas de informática básica y está integrado dentro del proyecto de Cuidadanas. El proyecto de Cuidadanas es un proyecto que estamos llevando aquí en Coruña, en el que prestamos, bueno, asesoramiento, atención y una serie de talleres a mujeres que estén cuidando de personas dependientes. A Fundación Mulleres vén de presentar Cuidadanas, un proxecto que pretende mellorar a calidade de vida das mulleres que coidan a persoas en situación de dependencia, ofrecendo un servizo de apoio integral ás coidadoras. Cada vez pues hay más recursos, ¿no? Y después del desarrollo de la ley de dependencia, pues, se ha puesto también el enfoque ya no tanto en la persona dependiente, sino también en las personas cuidadoras, y creíamos que por ahí se necesitaba gestionar o crear un servicio complementario a otros recursos del territorio que pudiese prestar atención y el punto del enfoque en la mujer cuidadora. Por un lado damos talleres de informática, por otro lado damos otros talleres de salud, de autocuidado, de cómo cuidarse ellas mejor, siempre orientado en la figura de la propia cuidadora, es decir, un taller de salud de su propia salud. Y después tenemos otros talleres más enfocados un poco a lo que es las habilidades personales, la terapia en grupo. As clases de informática forman parte dos obradoiros grupais nos que as mulleres coidadoras aprenden habilidades útiles para a súa vida cotiá, intercambian experiencias e crean redes de comunicación e socialización. Lo que pretendemos en este curso es que ellas adquieran un poco las habilidades para empezar a manejarse en la informática, pero concretamente en el mundo de Internet, ¿no? Que sepan acceder a Internet, buscar información y que sepan manejarse sea un navegador u otro, y sepan buscar información que le pueda ser interés sobre el tema de dependencia o de cuidados o sobre simplemente ocio, ¿no? Pues leer un periódico, saber pedir una cita médica por internet. A través del Centro García Sabell me mandaron un correo de que había cursillos Entonces me interesé, entré a través de internet y me interesaba hacer, para ampliar un poco más, porque fuera de hacer de recibir y mandar un correo no sabía mucho más de internet. Y entonces pues estoy aquí para renovar conocimientos. Es importantísimo porque si tienes cualquier cosa, ¿no? Pues lo puedes buscar, ¿no? Porque ahora como las cosas están tan mal, nadie conversa mucho, pues es un medio de juntarnos con gente y hablar nuestras opiniones. O proxecto Cuidadanas ofrece orientación, asesoramento e apoio psicolóxico e social mais tamén fai fincapé na importancia de que as mulleres coidadoras melloren a súa formación. Aprender a entrar en internet, cómo funcionas con un ordenador, me parece muy interesante ahora que toda la comunicación y todo es a través de internet, fotografías y todo, es un mundo que siempre me ha interesado y me parece que en este mundo sin ello no estamos en él. Ahora mismo estamos con el básico, en el que añadiremos el tema de correo electrónico y si me están solicitando también mucho, como está así de moda, el tema de las redes sociales, ¿no? Hasta ahora no encuentras nunca la persona adecuada que te diga por dónde tienes que ir y el tiempo necesario para ponerte en el ordenador. Y es muy fácil, todo es muy fácil, pero no te lo explican cómo. Dentre os moitos proxectos que desenvolve a Fundación Mulleres, Cuidadanas é o máis novo. A súa posta en marcha é recente e se está a desenvolver na Coruña como experiencia piloto, coa fin de analizar o seu resultado e ver como se pode mellorar. Aquí en Galicia, pues, se ha empezado a implementar el servicio en la ciudad de Coruña. Y en los otros territorios en los que está Fundación Mujeres presentes, pues también a nivel local, ¿no? Pero de momento, digamos que el principal desarrollo va a ser en Coruña ciudad, y poco a poco, de cara al año que viene, pues ir empezando a expandir un poco nuestro servicio, pues a áreas un poco limítrofes y bueno, si todo va bien, pues ir aumentando nuestra área de intervención, ¿no? Como puede ser en otros proyectos que sí estamos haciendo. As beneficiarias de Cuidadanas son mulleres que de maneira non profesional coidan ou teñen coidado a persoas en situación de dependencia e agora queren dedicarse un tempo a si mesmas ou solicitar un apoio eficaz. El procedimiento sería el siguiente, ¿no? Una vez que llegan a nosotras, bien, pues nos llegan por teléfono o alguien las deriva aquí, pues se haría una entrevista con ellas un poco para detectar y ver cuál es su situación, cuáles son sus necesidades y trazar con ellas un itinerario conjunto, ¿no? De formación, de apoyo, un poco adaptándonos a sus necesidades. Leímos un letrero, ¿no? Que era de Cuidadanas, y entonces unos cursos que fuimos, empecé en unos cursos aquí en la segunda fase de Elviña, y resulta a partir de eso, de esos dos cursos, me dijeron de aquí del internet y es la primera vez que vengo. Así, a través dos distintos recursos de orientación, acompañamento e axuda, Cuidadanas se erixe como un complemento aos recursos de apoio que hai no ámbito da dependencia, dando a oportunidade ás mulleres coidadoras de ser escoitadas, atendidas e capaces de disfrutar de si mesmas. Ahora mismo ya tenemos un amplio número de mujeres interesadas que han pasado por aquí. Sí que es verdad que al arrancar de nuevo un servicio en un área, en un ámbito como es el de dependencia, en el que nunca habíamos intervenido, fue un proceso lento, ¿no? Pero ahora sí que es verdad que a través de la Oficina Municipal de Dependencia o de entidades relacionadas con ámbito sanitario, hay asociaciones de familiares con personas con alguna enfermedad o personas dependientes, nos están empezando a llegar cada vez más usuarias, ¿no? Con esas demandas. Sí que es importante. Lo primero, por información, porque cuando estás cuidando a una persona no tienes que estar todo el día encima de ella, tienes tiempo, pero no puedes abandonar, no puedes dejarla. Entonces, si tienes internet o una pantalla cerca, puedes estar informándote o hacer cursillos o cosas a través de internet. A Asociación Provincial de Pensionistas e Xubilados da Coruña xurdiu en maio do 92, cando cinco amigos embarcáronse na aventura de crear unha organización por e para os maiores. La ODP es una asociación a nivel nacional. Somos en España 1.600.000 personas, o sea que ya se pueden imaginar que la cantidad de jubilados que hay en España, y entonces en casi todas las provincias hay una ODP. Pero no solamente en las provincias, sino, por ejemplo, aquí en Galicia, para no cansarte todas las demás, aquí en Galicia estamos en Pontevedra, en Vigo, en Orense y mucho, mucho en el medio rural. O lugar polo que pasean María Luisa e as súas compañeiras voluntarias da UDP son os xardíns do Centro Xerontolóxico La Milagrosa, quizais o logro máis destacado desta asociación. O centro está dedicado ao coidado de persoas maiores dependentes e especializado no Alzhéimer e noutras patoloxías que causan deterioro cognitivo. Esto era todo, estaba hablando gráficamente a pájaros y entonces estaba de presidente de la Diputación César Augusto Lendoiro. Entonces nos dio esta parte del centro de día y encima lo arregló por su cuenta y riesgo, y ahí tenemos a 80 personas que entran a las 9 de la mañana y salen a las 9 de la noche. E ao centro de día uníuselle posteriormente a residencia, que conta con 64 internos e posúe en total uns 80 empregados. Quiero que os deis cuenta de lo que son los jardines, que yo creo que son una preciosidad. Es como un centro diferente porque la gente puede salir al jardín, como os dais cuenta está todo el jardín cerrado, pero la gente puede salir y puede estar ahí tranquilamente. Y luego cuando viene la primavera, las clases en vez de darlas ahí a la gente, las dan al aire libre. Pero ademais deste complexo, a UDP realiza no seu día a día múltiples actividades de atención aos maiores, para que estes se sintan activos, acompañados e poidan disfrutar da súa vellez. Nosotros tenemos clase de francés, clase de inglés y después tenemos pues un grupo de informática muy bueno, que son tres ordenadores y tenemos un profesor de informática. En esta vontade de atender ás persoas maiores, a UDP desenvolve múltiples proxectos de voluntariado, dos cales estas mulleres son as protagonistas. El voluntariado al que pertenezco yo lo desarrollamos en el Hospital Arquitecto Marcide de Ferrol. Se trata de reunirse unos voluntarios que nos llaman las abuelitas, y allí vamos a trabajar con los niños de corta estancia. Entonces nosotros llevamos preparado una obra de teatro junto con otras voluntarias de Ferrol, en la cual hacemos partícipes a los niños e inclusive a las familias, principalmente los padres. Yo soy la coordinadora del voluntariado y se llama El Mayor para el Mayor. Es gente mayor, gente jubilada para gente jubilada, para atender a personas mayores, ¿no sabes? Y las acompañamos, mira, en residencias, en casas, si hay que arreglarle algunos papeles sobre las pensiones o lo que sea, también se los arreglamos y le hacemos sobre todo acompañamiento. Nosotros somos un grupo de 6 o así más o menos, y vamos los jueves por la tarde a Eirís, al Teresa Journet, que aquí en Coruña es conocido como las Hermanitas de la Caridad. Bueno, pues allí están los ingresados que están un poquito mejor y entonces les enseñamos a hacer manualidades. Hacemos cosas muy bonitas y ellos se entretienen, nosotros lo pasamos bien y ellos también. Yo voy a la residencia de ancianos, ahí a Matogrande, que se llama Concepción Arenal. Tengo allí una tía, además, voy a ver a mi tía, voy a ver a un vecino que vivía aquí, a Raúl y a su mujer, después voy a ver a Maruja, y bueno, paso allí 2 horas después con Moncho, un señor que también lo conocía y me lo encontré allí, y me pasan las 2 horas enseguida, sí. Cun gran espírito solidario, a Asociación de Pensionistas e Xubilados da Coruña promove a axuda e acompañamento aos maiores, para que esta etapa da súa vida sexa proveitosa e poidan sentirse útiles na sociedade. Yo siempre lucho no solamente por el bienestar de las personas mayores, sino que se respete a la gente mayor, que se le tenga en cuenta. A mí me da mucha rabia que en política parece que ya si tienes 65 años, que para mí me parece que es una edad perfecta hoy día, que tenemos buena salud, me parece que es una edad muy buena para que la gente entre, que se les oiga, que se les escuche, y no que tenemos fama de decir, bueno, ahí viene el abuelo o la abuela con sus batallitas, con sus cuentos, ¿no? Defendemos mucho todo lo que son los derechos de los mayores, porque creo que las personas mayores merecemos el máximo respeto. E xunto a María Luisa, un gran número de voluntarias fan posible que os maiores da provincia da Coruña poidan sacar de cando en vez un sorriso. Lo más importante es que escuchamos a estas personas, que hay algunas que incluso, como la señora que tengo yo, que tiene 102 años, no tiene nadie de familia, solamente me tiene a mí. Y claro, para esta gente es muy importante que vaya una persona a escucharla, a acompañarla, oírle sus poesías que te dice, o sus cantos, o sus cosas, ¿no sabes? Para ellas, claro, eso es una cosa muy importante. La mente les trabaja y están un poco distraídas. Es una novedad. Ese día van todas contentas porque es la novedad de ser algo distinto. Y entonces lo pasan bien, están distraídas. A través do seu traballo, a UDP está a acadar grandes logros no eido da terceira idade. Son moitas as persoas maiores que se benefician dalgún servizo que ofrece esta asociación e moitas outras as persoas grazas ás cales isto é posible. Yo, que he sido maestra durante muchísimos años, toda la vida, pues el arrancarle sonrisas a los niños, el hacerles olvidar un poquito por qué están allí, el darle también ánimos a los padres que ven que los niños disfrutan, que eso va a ser pues de un periodo de tiempo que va a estar, y que hay gente mayor, los abuelos, que no los conocíamos a los niños, pero que llegamos allí y nos involucramos tanto que casi nos sentimos abuelitos de esos niños. Entonces es esa una satisfacción. Nos enseñan también mucho, comprendes? Porque nos cuentan cosas que nosotros pues no las conocimos. Nos hablan de la guerra, nos hablan de la ración, o sea, muchas cosas. A nosotros también nos enriquecen. El verlas contentas, el ver que hacen cosas, que su mente sigue activa, porque a esta edad, claro, distraer la mente vale mucho y el ejercitarla para que, bueno, cuanto más tarde estemos en estes sitios, mejor. Muchísimo, muchísimo, porque ellos te hablan, te cuentan y te ve llegar y se pone muy contenta. Despois la outra señora ya está encamada tamén, así que llegas, se ponen contentos, ya les tarda, sí, muy bien. As Fillas da Caridade de San Vicente de Paúl intentan dende os seus inicios respostar ás situacións de pobreza que xorden no mundo. Conscientes de que a provincia de Lugo carecía de suficientes recursos sociais para as persoas con discapacidade, decidiron construír un centro na cidade dedicado a esa fin. Fue una tarea muy laboriosa, muy difícil, muy dura, pero que se hizo con mucho corazón, con muchas ganas y entonces salió adelante, ya estaba. Decía San Vicente que si una obra es de Dios, sale adelante y está claro que es de Dios porque salió adelante, ¿no? A pesar de tantas dificultades. A Residencia de San Vicente de Paúl é un centro privado de iniciativa social dedicado á atención e educación de persoas con discapacidade, tanto física como psíquica. Con titularidade das Fillas de Caridade de San Vicente de Paúl, este centro comezou a funcionar o 27 de setembro de 1984. En principio vinieron algunos del psiquiátrico de Castro. Unos 20 o así vinieron. A medida que fue pasando el tiempo, claro, tampoco se podían traer muchos a la vez porque hace falta una adaptación. A medida que fue pasando el tiempo, que los primeros se adaptaron, pues fueron pidiendo ya las familias y demás solicitudes, solicitaron y se amplió y de hecho pues se llegó al número máximo, que son 72, no puede tener capacidad para más. Os proxectos e servizos deste centro están orientados á promoción integral da persoa, favorecendo o seu desenvolvemento e facilitando a súa inserción social e laboral. ¿Qué es lo que pretendemos? Pues dar una calidad de vida a estas personas, aprovechando y valorando mucho los recursos que ellos tienen. Ellos son capaces de muchas cosas, entonces hay que estimularles, hay que orientarles, hay que ayudarles. Para o cal o Centro San Vicente de Paúl conta con moi bos recursos tanto humanos como materiais. Pero en un principio pues no contábamos con mucho personal, porque aquí se hizo una inversión muy fuerte y era poquito personal. Hoy día pues esto se ha triplicado, ¿no? Se ha triplicado porque hay mucho personal, llegamos a hacer un convenio ya con la Xunta. Y hoy día, bueno, pues puede decirse que es un centro, a mí me parece que funciona bastante bien, que tiene unos recursos buenísimos y que tiene unos objetivos muy buenos también. Para que as persoas con discapacidade poidan acadar o maior grao de desenvolvemento posible, o Centro San Vicente de Paúl ofrece un gran abano de servizos, grazas aos cales os seus residentes reciben unha atención completa. Lo primero, lo de la residencia, ¿no? Es un centro residencial, pero después tiene servicio de psicología, de enfermería, de pedagogía, de trabajadora social, fisioterapeuta, el gimnasio ya habéis visto, y luego tiene otros servicios externos, ¿no? Por ejemplo, hay 4 chicos que son paralíticos cerebrales que van a Castro. La Cruz Roja viene todos los días y los lleva y vuelven van a las 8 y pico, 9, y vienen por la tarde, sobre las 5 así. Luego estamos federados en FADEMGA, entonces todas las actividades que tiene FADEMGA, pues participamos en ellas. De hecho, habéis visto en la portería la cantidad de copas y trofeos que tienen, pues porque participan mucho en muchas actividades de baloncesto, de natación, luego ellos tienen muchísimas salidas, con los del gimnasio, con la terapeuta ocupacional, con la de ocio y tiempo libre. Entonces son muchas las actividades que tienen. O Centro Residencial de San Vicente de Paúl complétase co centro ocupacional, que conta con 4 obradoiros artesanais nos que os usuarios potencian as súas habilidades. Es una preciosidad, una preciosidad. Allí van por la mañana a las 10 así, van en furgonetas y se pasan todo el día allí, hasta las 5 y pico comen allí. Entonces hacen velas, que fue el original, fueron las velas. Después reciclaban papel también, hacen las bolsas para meter las velas, hacen jabones también muy bonitos, hacen cerámica también ahora, hacen unas piezas muy bonitas. O primeiro de todos eles foi o obradoiro de velas, que orixinalmente se desenvolvía na propia residencia ata que hubo que trasladalo a un lugar alleo, sen perder por iso a ilusión que esperta nas persoas que o realizan. Era muy curioso, y eso sí que me tocó vivirlo. Los chicos bajaban desde el comedor, o desde las habitaciones, o desde el hall, y decían, vamos a trabajar. Entonces decíamos, bueno, pues qué bonito sería que vamos a trabajar, vamos fuera, pues como cualquier trabajador, ¿no? Porque también de lo que se trata un poco es de que ellos tengan una integración en la vida social, en la medida de sus posibilidades, claro. Estes obradoiros permiten aos traballadores do Centro San Vicente de Paúl sentirse útiles e realizados, xa que son quen de elaborar fermosas pezas e ver unha utilidade no froito do seu traballo. Es una actividad muy bonita porque luego ellos hacen la feria de la discapacidad, cuando es la feria de la discapacidad en diciembre, pues presentan los trabajos que hacen y bueno, pues para ellos es un estímulo muy grande, ¿no? Que puedan la gente ver lo que ellos trabajan allí. A atención aos necesitados é un dos principios fundamentais das Fillas de Caridade de San Vicente de Paúl, do cal o centro de Lugo é un magnífico exemplo. Yo creo que no se puede medir la gratificación que se tiene con estas personas, porque es verdad que ellos a veces no te pueden hablar, no se expresan, pero mira, es curioso porque yo creo que un gesto, una mirada de una de estas personas te satisface enormemente. Es mucha la satisfacción porque cuando tú puedes hacer algo por los demás, no es darles solo, pues, de comer o que estén limpios, y es que tú te das a las personas y eso es lo que te gratifica. Y luego ellos, bueno, pues yo creo que te estimulan muchísimo, son muy cariñosos, muy agradecidos, eso, con una sonrisa a lo mejor, bueno, pues no pueden expresarlo de otra manera. Es una forma de decir, bueno, pues estoy aquí, hazme una caricia o algo así, ¿no? Esta exposición conmemora el 50 aniversario de Aspronaga, en la ciudad de La Coruña, y recoge toda la historia, o bueno, una parte, lógicamente, porque es una exposición y está limitada al espacio y al recorrido, pero lo que pretende es presentar a los miembros de la asociación y a La Coruña en general y a todo el que nos visita, porque viene gente de más asociaciones y de más puntos de Galicia, pues ese recorrido, esa historia, todos esos hitos que han ido conformando la historia de Aspronaga, desde su fundación en 1962, y realmente toda esa dificultad, todos esos inicios, todo ese esfuerzo, cómo se ha ido convirtiendo poco a poco en la asociación que tenemos hoy, con todos los servicios y todas las prestaciones que tiene en este momento. A Asociación Pro Persoas con Discapacidade Intelectual de Galicia, Aspronaga, cumpre este ano medio século. Para conmemorar o seu aniversario, a entidade está a promover unha exposición que recolle a evolución tanto da asociación como da discapacidade intelectual ao longo dos últimos 50 anos. Eu entré en el año 91. Con el año 91 fui al colegio de Aspronaga. Mi primera profesora fue Angélica. Y después de ahí, cuando era mayor, me fui para los talleres. Y trabajo en la Mastelli con José Luis Matas. Cuando era pequeñita tenía 3 añitos y a los 4 añitos vivía con mis padres. Y llevo 25 años en la Mastelle. Esos anos fueron bonitos, mucha ayuda, pero bien, por lo menos me ayudaron los profesores, que fue lo importante. Y bueno, cuando llegó una edad, pues ya para trabajar, ya eres mayor. Juan e Amparo son un claro exemplo do ben que ten feito Aspronaga sobre as persoas con discapacidade intelectual. Revisando os paneis da exposición, estes usuarios da entidade poden ver as súas caras anos atrás, recordando vellas experiencias e momentos inesquecibles. Cuando conocí a mi chico y me puse nerviosa el primer día que vino, y me tuve que dar Guillermina una tila. Ao longo destes 50 anos, Aspronaga loitou por mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade intelectual, prestándolles apoio e servicios de calidade e reivindicando os seus dereitos. Nesta exposición, a entidade amosa o que leva feito ata agora, pero declara tamén a súa intención de seguir loitando por un futuro digno para as persoas con discapacidade. La exposición se reparte, se divide en básicamente tres escenarios, tres zonas. Uno de ellos es un recorrido cronológico por esos hitos que los hemos dibujado, los hemos pintado para que sean en cada momento la explicación de ese servicio. Es decir, 1962 es el nacimiento de la asociación y aprovechamos ese año y esos paneles de la exposición para explicar lo que es Aspronaga desde su inicio hasta el día de hoy, y así hacemos en servicios como ocio, en servicio de educación, en el colegio, centro laboral, etcétera, etcétera. Luego tenemos otra zona en la que hacemos una proyección de un vídeo en el que se recogen distintos momentos de Aspronaga en distintos años, el 40 aniversario, que fue un momento importante hace 10 años, y actividades de servicio de ocio y otra serie de cosas. Y la última parte de la exposición es el presente y el futuro, tanto de Aspronaga como del movimiento asociativo a nivel gallego, con la Federación Gallega, con FADENGA, como a nivel nacional, con FEAPS, y explicamos un poco nuestra visión de cómo tiene que ser la discapacidad en los próximos años y cómo tiene que estar Aspronaga trabajando también para ella. Para completar a celebración dos seus 50 anos, Aspronaga organizou unha serie de actividades que complementan a exposición. Así, conferencias, proxeccións, festas e outros eventos foron realizados ao longo dos últimos meses no marco deste aniversario. Tenemos algún ciclo de conferencias, hemos tenido hace unos días una conferencia muy interesante de uno de los fundadores de la asociación, que a día de hoy aún viven y que nos ha contado las peripecias de aquellos años. Hemos hecho algunas reuniones, una xuntanza de voluntariados y ha venido gente que hacía 20 o 30 años que no venía a Aspronaga y ha sido muy emotivo. También tenemos una comida de trabajadores en la que también, lógicamente, ellos tienen una gran parte en toda esta evolución de la asociación, en el que también tenemos otra conferencia de una persona, del responsable de calidad de la Federación Española, de FEAPS. E para que esta celebración poida quedar no recordo de todos dun xeito material, Aspronaga tamén editará un libro conmemorativo. También vamos a editar un libro, que estamos en fase de maquetación para lanzar a final de año, pues que recoge también, pues, estos 50 años. Entonces, bueno, hay una serie de eventos y algún otro más que también, pues, aún tenemos en cartera y que queremos que todos ellos sirvan para que la ciudadanía en general tome conciencia de que Aspronaga, pues, es una entidad importante, relevante en La Coruña y que todo el mundo tiene que conocer y tiene que saber cómo trabaja. Polo de pronto, as portas da Fundación Barrié da Coruña ábrense a todo o mundo de martes a domingo para que esta exposición poida ser visitada por todo aquel que o desexe. Grazas ao traballo de Aspronaga, hoxe Juan e Amparo poden presumir de ter vivido experiencias inesquecibles, de ser persoas autónomas e capaces de valerse por si mesmas. Pero sobre todo poden presumir de ser persoas felices. Ir de viajes, que ya fui a dos cruceros, me pusieron muy guapa con tacones y el traje del capitán, el traje de gala. Y mi compañero Pedro iba con una corbata. Pois fui a Irlanda, a un campeonato de baloncesto, medalla de oro, fomos do grupo de autogestores, na Aspronaga, hablamos de nuestros problemas, familia, piso, pareja, todo, y todo eso. Estoy muy a gusto con todos y quiero mucho a todos y a los jefes también. Con outra mirada é o título desta exposición, unha mostra que amosa a loita de todas as persoas con discapacidade intelectual e as súas familias ao longo do tempo, na súa teima por acadar os dereitos plenos para este colectivo. Como bien dice el título, Con otra mirada, lo que pretende la exposición es que las personas que vengan a visitarla se puedan poner en el lugar de una persona con discapacidad intelectual y pueda entender, pues, la evolución de los derechos a lo largo de la historia. Desde la época de los romanos, donde había una ley que se llamaba de las 12 tablas, donde permitían a los padres matar a sus hijos si tenían discapacidad, hasta la actualidad, que se ha publicado la Convención de la ONU que defiende los derechos de las personas con discapacidad. Un poco es ver esa evolución histórica de los derechos, derecho a la educación, derecho al voto, etcétera, y ver en qué punto estamos, lo que se ha conseguido y lo que queda por conseguir todavía, que son muchas cosas aún. O Centro Sociocultural de Santa Marta está a acoller durante estes días a exposición Con outra mirada, unha iniciativa de FEAPS que chega a Santiago de Compostela precedida dun gran éxito noutras cidades, como Cádiz, Madrid, Oviedo, Cuenca, Zaragoza ou Valencia. Es una exposición que parte desde FEAPS Confederación, desde Madrid, y un poco pues va comunidad a comunidad, exponiendo la visión que habría que tener o la evolución que ha tenido de las personas con discapacidad intelectual. Un poco esa es la idea, ¿no? Desde la época romana, como os decía, hasta la actualidad. Y también ya pensando en el futuro, de aquí a 10 años, cómo nos gustaría que la sociedad fuese de aquí a 10 años, ¿no? Pues que todos tengamos los mismos derechos en igualdad de condiciones, tengamos discapacidad o no. A través desta mostra, o visitante pode poñerse na pel das persoas con discapacidade intelectual grazas a testemuñas e paneis interactivos. Ademais, todos os textos están redactados en lectura fácil para que poidan ser accesibles para todos os públicos. Como podéis observar, tiene como tres columnas en tres colores. En la columna de color rosa se hace mención a temas legislativos e históricos. La de color azul pues hace referencia a diferentes situaciones que se dieron en nuestro país, ¿no? Por ejemplo, en este panel habla del nacimiento de FEAPS en el año 64, de que se empieza a hablar de la educación especial en los años 60, y luego el panel verde ya hace mención a casos concretos de personas y protagonistas dentro del movimiento FEAPS, ¿no? Pues aquí, por ejemplo, la constitución de un nuevo centro, la primera piedra, que es algo muy simbólico. Con outra mirada comezaba o seu percorrido por España durante 2012 con motivo do bicentenario da Constitución de Cádiz, para que os cidadáns coñezan de cerca a conquista de dereitos que viviron e seguen a vivir as persoas con discapacidade. Hay un montón de situaciones, desde desigualdad a la hora de acceder al empleo, tanto porque no se cumple con la reserva en las empresas ni en la propia administración, pues, paradójicamente, o porque no están adaptadas ni la información, ni los espacios, ni los entornos a las personas que tienen discapacidad y que son más vulnerables. El derecho al voto, ¿no? No todo el mundo tiene derecho a votar, eso se está revisando ahora a raíz de la Convención de la ONU. Queda por hacer, pues un mundo, la verdad es que sí que se ha ido evolucionando, pues, desde los años 60, que se tenía una mirada, hablando de la exposición, una mirada más asistencial, más médica, de tratar a las personas como enfermas, pues hasta ahora mismo pues se enfatiza más en lo que es la persona en sí, como tú, como yo, que podemos ejercer cualquier derecho, cualquier opinión y cualquier, vamos, el salir a la calle y decidir por ti misma, pues ir al cine o partiendo de eso, lo más sencillo. Fadenga FEAPS Galicia é a federación galega a favor das persoas con discapacidade intelectual e conta actualmente con máis de 40 entidades. A través dun servizo profesional especializado dá cobertura ás necesidades deste colectivo en todo o territorio galego. En ese sentido hai varios programas que intentan, pues, velar por sus derechos Hai programas de ocio, hai programas de respiro familiar, hai de inclusión y desde todos ellos pues siempre tratando, pues, de que lo importante sean los derechos, sin olvidar siempre también las obligaciones de las personas con discapacidad intelectual en nuestro caso. A Federación Fadenga FEAPS Galicia é quen está a acoller esta exposición en Santiago de Compostela. O seu obxectivo principal é que os visitantes da mostra saian desta con outra mirada, cambiando a súa percepción das persoas con discapacidade, xa que a súa realidade é descoñecida para a maioría da cidadanía. La gente que desconoce nuestro colectivo, que ve a la gente que ve a una persona por la calle con discapacidad intelectual y que dice, uy, este chico le pasa algo, ¿no? Pues ese pasa algo no es que sea rarito ni tenga ningún problema, no, simplemente que necesita una serie de apoyos que con los apoyos adecuados puede ser tan legítimo la persona como cualquier otra. Neste percorrido pola historia, retos e logros das persoas con discapacidade en canto á consecución dos seus dereitos, os visitantes poderán coñecer a loita dun colectivo que sempre sufriu algunha discriminación por parte da sociedade. Se ofrece una visión desde tiempos remotos de que la persona, pues, con algún tipo de discapacidad o anomalía que se decía antes, pues, le privaban de vida, hasta ahora que actualmente, gracias a Dios, la sociedad civil en la que estamos, pues, se le permite dar opciones. Percorrendo esta exposición, descubriremos que nela os verdadeiros protagonistas son as persoas con discapacidade intelectual e grazas ás historias que amosan os paneis, poderemos poñernos durante uns minutos na súa pel. Yo pienso que la ciudadanía en general sí que empieza a estar cada vez más concienciada. Quizá la clase política da la sensación de que un poco menos, pero yo creo que la ciudadanía sí. Yo creo que la ciudadanía siempre va por delante de los políticos y los políticos lo que tienen es el deber de poner en marcha lo que la ciudadanía piensa. Yo creo que la gente que a lo mejor muestra disconformidad o no entiende es por desconocimiento. Yo creo que es porque parten de que no conocen nuestro entorno, nuestra realidad, y es por ello que a lo mejor, pues, no nos están apoyando. Pero claro, tampoco tienen el deber de apoyarnos si no conocen nuestra realidad. Entonces, en ese sentido se ha puesto en marcha esta exposición, por ejemplo. O exercicio e o ocio son actividades que poden ser practicadas por calquera persoa, mesmo por aquelas con problemas de mobilidade ou algunha outra discapacidade. Neste caso son os usuarios de Amico quen nos contan os múltiples beneficios que lles aporta practicar a natación. Permite que hagamos actividades, ¿no? O sea, movimientos que a lo mejor fuera del ámbito acuático pues es más difícil porque el peso es, por la gravedad, el peso es mucho menor, el esfuerzo que tienes que hacer también, entonces nos permite hacer movilizaciones que en el día a día a lo mejor no es tan fácil. También es una temperatura muy, muy caliente porque creo que está a 33 grados y eso es algo, bueno, que facilita, estás a gusto, nos permite también relacionarnos, bueno, y todos los beneficios que el ejercicio físico da para cualquier persona. A Asociación Compostelá de Persoas con Discapacidade Amico está a participar nun programa de natación terapéutica na piscina Aguasan de Roxos. Esta actividade pretende mellorar o estado de saúde e benestar dos usuarios mediante exercicios acuáticos supervisados por unha fisioterapeuta. Este programa de natación terapéutica es un programa que pone en marcha la Fundación Iberdrola y Cogami. Consta de 18 horas de clases, ¿no?, que se van a distribuir a lo largo de 9 meses hasta el mes de junio. Y la verdad para nosotros, nuestra asociación, Amico, es importante que Cogami pensara en esta zona de Galicia para llevarlo a cabo, porque este programa se está realizando en 16 zonas de Galicia, gestionadas, eso sí, por cada una de las asociaciones que representan esa zona. Un total de 10 persoas, todas con discapacidade e socias de Amico, van a ser as beneficiarias deste programa, que se vai distribuír en sesións de 2 horas ao mes durante 9 meses. Ao longo deste tempo, estas persoas poderán beneficiarse na súa propia pel dos bens que aporta a natación. Es un total de 10 participantes, ¿no? Contamos con 4 voluntarios, personas voluntarias, y tienen discapacidad la mayoría física, otros discapacidades intelectuales o mixtas, y bueno, cada uno, como digo yo, es de su casa, ¿no? Y somos un grupo heterogéneo y bueno, pienso que va a tener buen resultado. Si sigue así como hasta ahora, genial. Estas xornadas de natación terapéutica son posibles grazas ao convenio asinado entre a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade Cogami e a Fundación Iberdrola. Amico, como entidade federada en Cogami, é unha das beneficiarias desta actividade, a través da cal os seus participantes poderán mellorar a mobilidade, a flotación, a respiración e a propulsión no medio acuático. Practicando este tipo de deporte, as persoas con mobilidade reducida poden aproveitarse dos beneficios da auga e da sensación de ingravidez que permite este medio. Así, facer exercicio é moito máis doado. Participar no programa de natación terapéutica que está a realizar Amico non só aporta indubidables beneficios ás persoas que o realizan, senón que tamén é un pulo para estimular a actividade da asociación e ampliar a súa oferta de servizos. Así, se ben o curso aínda acaba de empezar, os seus participantes xa se dan conta das múltiples vantaxes que ofrece. Esta es la segunda sesión y la verdad la gente, bueno, quedamos muy, muy contentos de esta actividad. Para la asociación tamén es importante, Amico, como tuvo un periodo de inactividad, es importante porque nos permite poner en marcha actividades nuevas que hasta ahora no se estaban poniendo en marcha. Eso nos permite también incrementar el número de socios, ¿no? Y también bueno, nos permite seguir pensando y poniendo en marcha cosas y actividades y reivindicaciones o así en la zona de Santiago, Compostela, que es lo que necesitamos. Amico es una asociación de personas con discapacidad de Santiago y comarca que fue fundada en el 92, pero bueno, tuvo unos años de actividad, pero después quedó ahí un poquito en suspenso. Pero bueno, ahora la empezamos a retomar otra vez, hace un par de añitos, Y bueno, estamos aí empezando con nuevas actividades, se ha puesto en marcha actividad de fisioterapia. Como nos conta a súa presidenta, Amico é unha asociación que actúa en Compostela e comarca para promover os dereitos das persoas con discapacidade. Actualmente conta con máis de 80 socios que participan nas súas actividades para potenciar a súa autonomía e independencia. Estas actividades fomentan un pouco eso, que participemos, que compartamos experiencias, que hagamos un poquito de ejercicio, vida más saludable. Es difícil porque a veces si vas a otros gimnasios o otras instalaciones, siempre se encuentran barreras arquitectónicas, siempre hay problemas para que nos atiendan o que podamos realizar las actividades como otras personas que no tienen discapacidad. Y gracias a esta actividad y gracias a los voluntarios, personas voluntarias que participan con nosotros, su ayuda es inestimable. Vamos avanzando y haciendo cada vez más actividades, que es muy importante. Accesibilidade, deporte, fisioterapia ou ocio son algúns dos ámbitos nos que traballa Amico. Pero a asociación ofrece tamén outros servizos como sensibilización, información ou asesoramento. Hacemos también sensibilización y asesoramiento a las personas que nos llaman, que las dirigimos un poco si nos piden orientación laboral, porque siempre hay gente que pide trabajo, que es también un ámbito en el que las personas con discapacidad tienen especiales dificultades. Intentamos dirigirlas también hacia COGAMI, que es la Confederación Gallega de Personas con Discapacidad, fomentando un poquito todo lo que se refiere a problemática de las personas con discapacidad. Na piscina Aguasan en Roxos, os usuarios de Amico disfrutan como ninguén das actividades acuáticas. Este proxecto de natación terapéutica enmárcase dentro do programa que ten Cogami para apoiar a mellora da saúde das persoas con discapacidade. A través dunha atención especializada e da supervisión dun profesional, este colectivo pode practicar exercicio, pasar un bo rato e mellorar así a súa calidade de vida. 22 anos dedicado á rehabilitación de persoas drogodependentes é o tempo que leva traballando Proxecto Home Galicia. O pasado mes deu un paso máis na consolidación da súa labor, inaugurando a súa nova sede central ubicada en Santiago de Compostela. Estamos moi contentos, o edificio creo que vai ser moi funcional, tremendamente funcional, pudéstelo recoller e ten unha unidade de acción, ten un área deportiva, ten un área, diríamos, de funcionamiento, un área eminentemente terapéutica que é esta donde nos atopamos, e ten un área un pouquiño máis cunha maior privacidade que é toda a parte residencial, pero a su vez interconectada que permite unha complementariedade de servicios. Construída sobre unha parcela de 4.800 metros cadrados, a nova sede central de Proxecto Home Galicia conta cun edificio destinado á atención de usuarios, así como as oficinas centrais da entidade e a sede da súa promotora, a Fundación Monte do Gozo. A capacidade do edificio, cando o proxecto como tal contempla unha posibilidade dun manejo diurno de 180 personas, con plena comodidade e tal. E a parte residencial de 24 plazas residenciales, porque convén entender este edificio. Este edificio vén a representar, diríamos, unha parte do tratamento. Logo, na parte residencial pasarían á comunidade terapéutica, que a maioría a conocedes, que está en Cernadas, e que, diríamos, é unha estrutura puente. Tamén vai dar un apoio na fase de reinserción para aqueles mozos e mozas que antes de ter un traballo estable, antes de ter canalizado xa o primeiro sueldo, etcétera, necesitan ese apoio para despegar, que en definitiva o noso obxectivo é traballar para que despeguen canto antes e sexan ciudadanos plenamente integrados na sociedade. A construción e equipamento destas novas instalacións foi posible grazas á doazón realizada pola Fundación Amancio Ortega, que achegou máis de 7 millóns de euros para que este proxecto fose posible. No acto de inauguración, a vicepresidenta da Fundación, Flora Pérez Marcote, entregou as chaves do edificio ao director de Proxecto Home Galicia, Ramón Gómez Crespo, que á súa vez fixo entrega da escultura Home Novo, que simboliza a capacidade de autorrenovación do ser humano. En 1990, a Fundación Monte do Gozo inauguraba en Santiago de Compostela o primeiro centro de Proxecto Home Galicia, baseando a súa actuación nun modelo de terapia de rehabilitación a drogodependentes deseñado en Roma. Actualmente está presente na Coruña, en Val do Dubra, Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago e Vigo, e co seu traballo atende a máis de 27.800 persoas. O mes pasado a entidade cumpriu un soño máis, contar cunha sede central de Proxecto Home Galicia que permita continuar cun traballo limpo, competente e profesional. A nova sede de Proxecto Home Galicia conta con múltiples áreas como a de terapia ambulatoria, a zona residencial, área administrativa, obradoiros e zona deportiva. Todo integrado nun edificio intelixente que contempla servizo diurno e residencial, ademais dunha unidade de acción. Eu resumiría que o edificio trata de prestar unha atención psicolóxica de primeiro nivel e de primeira altura, unha atención física, porque é importante ir recuperando a tonalidade integral do ser humano tamén, para ir recollendo pulo, e se me permitides incluso a recuperación integral desde a trascendencia ou desde a espiritualidade, no sentido de que unha persona situada aquí pode contemplar un horizonte de éxito. Porque a reinserción das persoas drogodependentes na sociedade é o fin último de Proxecto Home, sempre coa intención de que esta sexa o máis digna posible. Para iso, a formación e a educación son ferramentas clave no proceso de reinserción. Que vos vou a dicir de toda unha línea que en Proxecto Home sempre mimamos, terapéutico educativo. Vistes toda a área de talleres que obviamente, pois eu creo que é un gran don o que poidamos ofertarlle a todos os mozos e mozas que queren realmente reconstruir o seu proxecto vital, vai ter a oportunidade duns talleres de primeira línea a nivel de creatividade, como hai un taller, a nivel de cualificación prelaboral, como é o taller de informática, como é o taller de mantenimiento, e aínda vos quedou por ver taller de jardinería e taller deportivo que xa o vistes, ou área deportiva que creo que é unha área espléndida. Coas chaves destas novas instalacións nas súas mans, Proxecto Home Galicia comeza unha nova etapa chea de ilusión e proxectos, mantendo o seu firme compromiso de axudar a todo aquel que queira converterse nun home novo. Estamos moi ilusionados porque aparte de bonito, que xa pudéstelo comprobar, creo que cunha altísima dignidade, estamos convencidos, eso non vos lo podo asegurar aínda porque hai que empezar a traballar, pero estamos convencidos que vai ser unha estructura moi complementaria, que recolle polo menos a filosofía de Proxecto Hombre, e é que nada máis entrar unha persona, aínda que veña un pouco alicaída, vai ter unha estimulación contextual xa de entrada de motivación, un plus de motivación, porque é brillante, con moita luz, moi estimulante o propio edificio. súa vontade por axudar a encontrar traballo ás persoas desempregadas, a Asociación Plataforma polo Emprego organizou un curso formativo de atención sociosanitaria a persoas no domicilio. Dentro deste, un dos módulos ofertados correspóndese ao apoio domiciliario e á alimentación familiar, do cal se beneficiaron 12 mulleres do Concello de Ordes. Co apoio en domicilio sería dende prepararlle toda a limpeza que necesita, facer camas, saber cambialo, tratarlle a roupa, sobre todo higiene, limpieza e desinfección é moi importante para unha persoa que é dependente. E logo, en canto á alimentación, se trata de saber que alimentos poden tomar as persoas dependentes, porque un dependente non ten por que ser precisamente unha persoa maior. É dicir, que teñen que saber un pouquiño de un dependente maior, de un dependente de mediana edade e de un dependente que é un neno, que pode ser un neno para tratalo no seu domicilio. Durante 100 horas repartidas en clases de luns a venres, un grupo de mulleres sen emprego recibiron un curso formativo para aprender a atender a persoas dependentes no seu domicilio. Neste módulo, as veciñas de Ordes aprenderon a elaborar un plan de traballo no domicilio e a administrar os recursos económicos dun fogar. Este curso nos enseña nosotros a ayudarmos a personas dependientes no domicilio ou en residencias. Vai un poquito de eso todo, aprendemos a hacer, bueno, como coser, como planchar, como cocinar para personas maiores. A limpeza consiste en facerlle para as persoas dependentes a limpeza máis adecuada pa eles, porque moitas veces tampouco podemos limpar da forma que se limpa pa outras personas. Ao mellor con fregona, con auga, ao mellor hai que limpar con mopa ou bayetas especiales pa non andar pois levantando polvo, infectarse máis o ambiente do normal. Outro tema é que logo nos vamos a encontrar con poucos cartos. Xeralmente a xente que é dependente ten unha paga moi pequeniña e temos que adaptar o seu presuposto para comprarlle roupa, para alimentalo, e dentro da alimentación que non lle falten proteínas, que non lle falten hidratos de carbono e as súas grasas pertenecentes é dicir, que non é todo tamén quitar a grasa, no, hai grasas que hai que tomar e outras que hai que quitar. Deste xeito, as alumnas do curso aprenderon técnicas básicas de cociña para elaborar menús adecuados ás características das persoas dependentes que poidan ter ao seu coidado. A dieta adecuada para cada persona, po seu metabolismo basal, o peso e sexo, así para cada sexo, para a súa edade tamén adaptar por edades, dependendo tamén así un pouco dos problemas que teña cada persona. Tras este curso, as alumnas estarán capacitadas para ser contratadas tanto por administracións públicas que presten axuda domiciliaria de atención a persoas dependentes como por entidades privadas que oferten este servizo. Por iso, todas elas prestan especial atención aos coñecementos impartidos e responden con moito interese ás achegas da profesora. A verdade é que teño unha xente fabulosa, traballadora, con ganas de traballar, ganas de buscar empleo e ganas de aprender, que eso é moi importante, que teñan ganas de aprender, porque realmente como son mulleres, pois máis ou menos a súa casa funcionará ben, porque sabrán facer as cousas da casa, pero logo aquí encóntranse que facemos outras cousas distintas e prestan moita atención neso. E logo en querer buscar empleo e quitar a certificación para que un día pois poidan atender a domicilio. O curso de apoio domiciliario e alimentación familiar que desenvolve a Plataforma polo Emprego englóbase dentro do seu programa Emerxido. As actividades formuladas neste marco pretenden achegar recursos formativos á xente que reside nas áreas rurais e semiurbanas e se están a realizar coa participación de diferentes equipos de inclusión social dos concellos participantes. As alumnas son todas mulleres, neste caso, e son mulleres que pertencen ao Centro de Información da Muller. É un curso que está programado pola Plataforma polo Emprego e logo colabora o Consorcio de Arzúa e logo tamén colaboran aquí o Ayuntamiento de Ordes. De feito, a xente é da zona desta de Ordes. Me llamaron del concello, bueno, preguntando se yo estaba interesada en hacer este curso, ya tengo otros también a través del concello, y yo dije que sí, entonces me apunté y aquí estoy. Para achegar os coñecementos ás alumnas, o módulo contempla unha parte teórica e outra práctica, ambas impartidas na Casa da Cultura de Ordes. Compagino teoría con prácticas. Estamos, pois, ao mellor a primeira hora facemos teoría na aula, nesta aula, e logo esta aula tamén a aproveitamos para facer prácticas, por exemplo, de costura, de coserlle un botón a un ancián, un oxal que lle rompeu, unha bastilla que hai que está descosida hai que cosela, cambiarlle un cuello a unha camisa. Aquí ao lado temos a cociña para o taller de cociña que vai incluído no noso temario e aproveitamos ao mellor estar cociñando e estar evaluando o que facemos pois na aula. Grazas a este módulo, 12 mulleres de Ordes puideron adquirir coñecementos válidos para acreditar o seu certificado profesional e á vez adquiriron formación adecuada ás súas actividades laborais habituais. Deste xeito, Plataforma polo Emprego segue a traballar para facilitar o acceso ao mercado laboral de aquelas persoas que se atopan sen traballo.